Para todos os públicos. Monte da Pena, Quinto Remember Fest, París de Noia, Panorama, tributos a Sabina EU2 e de Ninjures. Ademais, charangas, DJs, fogos de artificio e un cartel cheo de música, baile e troula. Consulta o programa na web boiro.gal. Boiro está de moda. É unha mensaxe do Concello de Boiro. Efectivamente, Boiro está de moda e Boiro está de festas tamén, como cada verán. Da zona do Barbanza é o primeiro concello que se vai adentrar nas festas. O pistoletazo de saída ás festas, podese dicir, de toda a comarca, de toda a zona do Barbanza. Teño o meu carón en directo o alcalde deste municipio do concello de Boiro, José Ramón Romero. Moi bo día, benvido. Bo día. Se me permite, antes de comenzar co tema festas, coa programación, e tamén como o Concello de Boiro se prepara para vivir un novo verán, non moi lonxe de Boiro, tamén no Barbanza, onte coñecíamos terrible noticia, acabamos de falar co seu homólogo en Ribeira, Luís Pérez, dese terrible suceso que sucedeu en Ribeira, pero que está, facendo que en Santiago de Compostela tamén o afectado, o falecido, sabemos que era veciño de Santiago de Compostela, que está chamando a atención de todos os galegos e galegas. Que quere decir, alcalde? Como se sinte? A verdade con preocupación, non? A verdade que estamos un poquinho preocupados polo desenrolo deste incidente que esperamos que se quede aillado e non vaya a máis, non? Que a experiencia di que estas cousas non suele quedar nese día, esperemos que impere o sentido común e que se tomen as medidas que haba que tomar e que se por unha vez se resolva ese problema de forma pacífica e quen teña que pagar que pague polos feitos acontecidos e a verdade que estamos na comarca non só en Ribeira, senón na comarca preocupados por este tipo de incidentes, aínda que non é habitual. Eu creo que é un tema aislado, pero é un tema preocupante, non? O dicía o propio alcalde, falou con Luís Pérez, puido comunicarse con él nestas últimas horas? Pois non, a verdade é que nós sí que estamos moi en contacto, pero sei como son estas cousas que tes que estar ou tes que estar e nos próximos días falarei con el como non podía ser de outra maneira. Acaba de participar en directo con nós e precisamente enfatizaba a presenza policial, o reforzo da presenza policial para evitar calquera tipo de continuidade a este conflicto, represalias e demais. O gallá impere o sentido común e todo quede nunha tráxica xornada de martes que non é nada habitual no Barbanza, tampouco no Concello de Ribeira, como apuntaba Luís Pérez. Con esa situación conflictiva que se viviu onte, intentamos mudar de tema para algo totalmente moito máis amable, que é o inicio das festas en toda a comarca do Barbanza e Boiro, o que fai o pistoletazo de saída. Arrancan pasado mañá. Efectivamente, este venres arrancamos, a verdad que para nós un orgullo non ser as primeiras festas. Sabemos que triunfan porque ten dous factores fundamentais, non? Un que dá o inicio ao verán e por outro lado que a xente ten ganas de festa despois dun inverno e un inverno duro de moita chuvia como tivemos, non? A verdade que xa levamos moitísimos meses traballando, a verdade que este tipo de eventos dá moitísimo traballo, non só para preparalos, sino tamén a hora de executalos, non? A verdade é que dende aquí agradecer o traballo do Departamento de Cultura que traballou neste cartel. Eu creo que é un magnífico cartel que espero que lle gusten aos veciños e as veciñas de Boiro e toda a xente que nos vai a visitar nesta época estival e tamén a aquelas persoas que están por detrás que non son visibles, como é o servicio de limpeza que hai que reforzar, o servicio de recollida de lixo, policía local, protección civil, que mentras uns estamos disfrutando desas festas, eles están traballando e compatibilizando tamén, pero sabemos que é difícil compatibilizar e despois estar en plenas condicións para o día seguinte estar traballando arreo para que a primeira hora da mañán, cando nos levantemos, todo estea limpo e en orden. É unha iniciativa, polo tanto, da área de cultura do Concello, non hai comisión de festas, nin traballo conxunto? Non, dende o ano 2019 que nos entramos, antiguamente sí que había comisións de
de festas é unhas festas organizadas plenamente pola Concellería de Cultura do Concello de Boiro. E que teremos? Non sei se dá tempo a falar de todo, pero con que punto se queda desas festas de Boiro? Bueno, pois o programa de actividades engloba moitas propostas, non? As propostas tradicionais, depois temos tributos, temos 2 tributos e tamén grandes orquestas, non? O que estamos intentando facer dentro do ano 2019 é unhas festas para todos os públicos, non? Para a xente máis moza, para a xente maior. E temos de todo un pouquiño, non? E además temos 3 escenarios, non concentramos todas as actividades como antiguamente se concentraba nun solo escenario, non? Agora temos 3 escenarios e cada tipo de escenario ou situación está para un determinado público en concreto, non? Onde están situados os escenarios para facernos así unha idea? Pois vamos a ter na Plaza do Concello, vamos a ter no Parque da Cachada e no centro da terceira idade, na Plaza da terceira idade. De forma simultánea vanse suceder distintos... Sí, hai momentos que coinciden e xa lle digo, porque son para públicos totalmente diferentes, non? Que tributos? Pois Joaquín Sabina e U2. Aí nada, Casi nada. Vostede máis de nacional ou internacional, así cando escoita música? Son diferentes, pero bueno, vamos a apostar polo nacional. Sí. Vale, pois Joaquín Sabina e U2. Orquestras tamén, supoño que con ganas de principiar o verán, en este caso, de adentrarse en Boiro. Que orquestas estarán presentes? Pois nada, aí un pouquiño, temos Origen, Suavecito, temos París de Noia, Marbella, Panorama, Vamos. De todo. Sí, grandes orquestas e moi ben, xa lle digo, a verdade é que moi ben. Tamén un Remember Fest, que hai unha comisión de peñas demais que tamén son moi características do Concello de Boiro, que teñen vida propia, non? Dentro da propia programación. Sí, é unha asociación xoven que colaboramos ao 100% con eles e os axudamos económicamente para que isto sea posible e arrancan o Venres, como ben decía vostede, e despois tamén o día grande tamén é o luns das peñas, non? E a verdade é que sí, complementan moi ben o que son as festas de verán, non? Pois o Venres me convidaron ali, tanto eles como un dos integrantes Sónico de Bea, a estar por ali. Eu non sei se estarei por abaixo ou por arriba, pero ali estarei, alcalde. Ali nos veremos, nesta cita, o quinto Remember Fest, que quero lembrar de novo e que forma parte pois desas festas do Concello de Boiro. Por certo, que hoxe un dos integrantes que onte hai días nos visitaba, agora está de aniversario, polo tanto, parabéns. Bueno, son unhas festas que intentan que todos os veciños e veciñas e visitantes teñan un oco punto de participación, non? Para todas as idades, tamén para os máis pequenos, alcalde. Sí, tamén para os máis pequenos, xa lle digo, temos para todos, incluso temos tamén o que dicía o tema tradicional, a malla, non? Que tamén é un espectáculo, pois, oye, o tema tradicional, non? E a verdade é que, bueno, temos actividades, o caso que temos un cartel tan grande que agora dicirlle non podemos debullalo, porque senón acabaría a tarde, chegaría a tarde. Bueno, que consulten as redes sociais e páxina web do Concello de Boiro. Tamén nas nosas redes sociais estamos compartindo toda esta información. Festas que arrancan este vindeiro Venres ata o Mércores. Hasta o Mércores, sí. Xa lle quitaba eu días as festas de Boiro. Bueno, unhas festas de Boiro, eso que son xa a entrada no verán, e o Concello de Boiro que se preparará, entendo, para vivir un verán onde a poboación medra, onde os servizos medran, onde todo medra. Sí, eso que lle dicía, levamos xa estos meses reforzando todos os departamentos con procesos selectivos e están, bueno, estas semanas empezaron a arrancar tema de peóns para servizo de limpeza de playas, tema de socorristas, bueno, reforzos en general todos os departamentos que, bueno, porque vamos a absorber gran cantidade de xente que nos visita e aumentar os servicios e naturalmente para prestar uns bons servicios temos que ter máis persoal e levamos xa programando dende semanas todos os servicios e acaban de arrancar agora entre finales da semana pasada e principios desta, non? Buscamos refrescarnos, falamos das praias e demais, pero piscina municipal
Si, non temos piscina Non hai municipal piscina ao municipal aire como tal, libre, non? temos piscina municipal, pero cuberta. Está cuberta. Sí, que no verán ten moi pouca actividade, porque, bueno, é lóxico, non? A verdade é que cando ten actividade, pois no inverno que está ateigada de xente, e no verán, pois, bueno, hai algún usuario, pero moi poucos. Pero en sí, piscina municipal descoberta non temos, porque temos unhas magníficas playas, non? Claro, e aproveitase máis durante todo o ano. Praias con socorrismo, conteme un pouco. Sí, nada, pois empezaron xa 14 socorristas e temos cuberta pois a playa de Barraña na súa integridade, temos Carregueiros e temos Mañóns, non? Que son os tres principales areais. A verdade é que este ano, bueno, pois temos cuberto pois hasta 14 plazas, hai anos que se cubrían menos, aínda que temos plazas hasta 21, pero bueno, que as exigencias que hubo estos anos na titulación pois decaeu moitísimo, xente con titulación. Este ano abriron un pouquiño a manga e hubo tal, e bueno, e os concellos este ano pudemos cubrir un pouquiño mellor os postos de socorrista. Praias accesibles, queda moito por facer neste sentido, alcalde, aberta para todos tamén? Sí, está aberta para todos e, bueno, está claro que sempre mellorando, non? E mellorando e facendo unha conservación, como non podía ser de outra maneira, dos areais, non? O tema dos socorristas van a estar de 2:30 a 9 da noite e empezaron este venres ata a finales de agosto, non? Praias que teñen dotación tamén de chiringuitos, buscamos a sombra e buscamos tomar unha cervexa e un refresco. Hai chiringuitos municipais, non? Son privados ou non contan con este servizo? Sí, no, de todas as playas teñen chiringuitos, pero son privados. Son privados, sí, pero bueno, a verdade é que está ateigado de chiringuitos por chiringuitos que non sexa. Que non sexa. É vostede de praia, alcalde? Pois non moito, a verdade que vou, pero medio obligado. Sí, non é. É de piscina? Pois tampouco, a verdade que non. Bueno, outro de secano como a min, pero bueno, aproveitando que moita xente se achega a disfrutar de Boiro, da paisaxe, das praias, das festas. Isto ten que tamén estas entidades privadas, o comercio, a restauración, pois tamén se prepara, non? En certo modo, ao final é un traballo en equipo para que todos saian dali coa mellor sensación do Concello de Boiro, non? Na estadía dun día ou na estadía de máis días, non? Sí, para eso contamos e estamos traballando de forma conxunta ca Asociación Boirese de empresarios e durante todo o verán, bueno, non só o verán, que tamén no inverno, porque estáse vendo que xa somos o polo con creces de comercial do Barbanza, non? Pois temos as rúas pois aitegadas de actividades de animación e, bueno, e o propio AVE pois ten campañas tamén de promoción do comercio, como non pode ser con axuda tamén do Concello e de outras administracións, como pode ser a Xunta de Galicia ou a Diputación. Nese sentido estamos traballando dende fai anos moi ben e, bueno, e estáse vendo os frutos, non? E tomar as festas con cautela, con precaución, con serenidade, e se un bebe non conduce, isto é así. Sí, a verdade é que suelen ser unhas festas moi tranquilas nese sentido. Si é verdade que duplicamos a población e sempre hai algún incidente, pero, bueno, de pouca importancia, e nada, simplemente pedir un poquinho de sentido común e nada, e a disfrutar das festas, porque, bueno, como dicía antes, temos un programa moi bo e dende aquí invitar a todo o mundo que veña a Boiro dende este venres día 4 hasta o mércores día 9, que nos visite e que disfrute da nosa xente, da nosa gastronomía e, como non, das nosas festas. Pues estou preparando un tema de Joaquín Sabina para rematar esta conversa, pero antes chegaba a nós e o compartimos nas nosas redes sociais, porque neste periplo de conversas co alcalde de Boiro, pues vamos coñecendo como vai avanzando ese proxecto de vivenda, de 900 novas vivendas o carón do mar no propio concello. Vostede o reitera, é un dos poucos concellos que pode facer tanta obra en toda España o carón do mar. Boiro é un deles, ten esa sorte. Sí, lo adiantaba aquí fai meses en exclusiva, lles comentaba que, bueno, que estábamos con ese proxecto e que pronto presentaríamos. Acabamos de presentalo a semana pasada o venres e, bueno, e o que vamos a facer é habilitar un espacio con 902 vivendas no pleno casco urbano en primeira línea de
de playa, non? Desas 902 vivendas, 188 serán vivendas protegidas. Estamos falando de 2.817 plazas de aparcamento. Aí temos 30.757 metros cuadrados de espazos libres públicos e 14.300 de metros cuadrados para equipamentos públicos. En total estamos falando de que toda esa zona estamos falando de 140, un poquinho máis de 140.000 metros cuadrados, non? E estamos falando en pleno centro urbano, non? Este espacio non é que empecemos a traballar, é un espacio que xa está finalizado, que vamos a empezar ahora nas vindeiras semanas a licitar o proxecto de urbanización. E unha vez que teñamos listo o proxecto de urbanización e aprobalo, a nosa intención é que a fecha 31 de diciembre deste mesmo ano este aprobado e a partir de aí pues, la oferta e la demanda, non? Xa empezar a poder construir estas vivendas. O que lle podo dicir que desde o venres están chamando o Departamento de Urbanismo de toda España, ¿Sí? De toda España, están transmitindo desde Urbanismo, que están chamando desde Madrid, de todas as localidades posibles que non se pode imaginar, de toda España, preguntando como teñen que facer. As inmobiliarias me están comentando que está pasando exactamente o mismo e que vamos de crear unha expectativa moi grande. Eso é bo porque, bueno, sabemos da necesidade. Non só xente de fora, sino xente do propio Boiro e da comarca que están preguntando porque queren adquirir unha vivenda como vivenda habitual tamén, non? Non só para a vivenda vacacional, sino tamén para a vivenda que esa é a nosa intención, non? Que sea a vivenda habitual, non? Claro, vais a centralizar todos os recursos nun só teléfono, nun só método de poder chegar a mercar unha destas vivendas ou de momento No, vamos a ver, non é necesario. Non é necesario. Nos iremos dando a información desde o Departamento de Urbanismo a medida que se vayan presentando proxectos, pero bueno, aí quen vai ter unha boa tarea son as propias inmobiliarias que seguramente como profesionales que son irán tomando datos e a medida que vayan salendo promocións pois seguramente empezarán a comercializalos, non? Eu espero que rápido empecemos con este tipo de obras, porque, bueno, non só que estás habilitando vivendas, sino que estás dando postos de traballo e estás movendo a economía local, non? Porque, bueno, vai haber empresas que van a atraer os seus traballadores a facer esas vivendas, van a aumentar as ofertas nos restaurantes, bueno, en definitiva, vamos a aumentar a economía, non? Son vivendas, son baixos comerciais, entendo, unha zona que se vai abrir tamén o comercio en sí mesmo, non? Efectivamente, sí. Como o propio barrio, mil vivendas prácticamente. Incluso ten usos hoteleiros tamén para aquelas empresas hoteleiras que teñan intención de montar en Boiro, pois tamén teñan a posibilidade de adquirir unha parcela e montar un hotel que a verdad que nos vendría moi ben porque, bueno, estamos falando en primeira línea de playa, non? Con todos os servicios. De prezos aínda non falamos, non? Ou sí? No, eso vai ser a oferta e a demanda, non? Canto máis oferta haga, pois, bueno, pois baixan os precios, non? Bueno, pois esta é unha das novas que nos trouxo hai semanas, xa meses, o alcalde de Boiro e que nos gusta seguirlle a pista, o cal lle volvemos a agradecer que fora neste medio de comunicación onde xerminou mediáticamente este proxecto de 902 vivendas con en fin, pois con moito éxito, xa nada máis na presentación, xa un montón de chamadas interesándose por este asunto, non é para menos. Algo máis que engadir, alcalde, antes de que marche para Boiro? Pois nada, que veñan a Boiro e que non se olviden que estamos en festas e que, bueno, e que estamos esperando cos brazos abertos, non só para as festas, sino para que nos visiten durante todo este verán e que disfruten da nosa xente. Bueno, se buscan polo alcalde este tempo, non busquen na praia porque ali non van a topar. Graciñas, alcalde. Boas festas. Vémonos por ali. Gracias.